Na conta atrás pro Black Friday, moitos xa pensan nos descontos e oportunidades que van a topar nesa popular xornada que chegou para quedar. A roupa e os produtos electrónicos son do máis demandado. Con todo, no venres negro todo ou case todo está en promoción. Unha tentadora oportunidade que moitos non queren desaproveitar. Pues, non sei, lo típico, ropa, cosas así que bajan bastante, entonces, bueno, está bastante bien. Igual sí, pero non sei, depende, probablemente sí. Pero sí que aproveitaremos. Así é todo, a responsabilidade parece estenderse. Moitos aseguran que non se senten atraídos polo Black Friday e que prefiren mercar as cousas cando realmente lles fan falta. Non suelo, dame igual ese día. A verdade é que calquer día da semana vou para comprar. Habendo cartos. Penso que non hai tantas ofertas, de calquer día normal, a mellor algunha cousa que si sí poda haber, pero tan veces non necesitas e penso que gastar por gastar tamén a mellor cando non necesitas, sabes? Non vou a comprar nada esta temporada, va a ser, vamos, Navidad e puntualmente vou a hacer solo regalos en Reyes, así que non llego. Mira, a mí tanto me dá quitar ahora que quitar despois, total, pouco diferencia vai haber, e mellor seguramente que o material que hai non é como que está ahora. Digo, no cuidado, sin ofender a nadie. Yo procuro comprar cuando hace falta y ya está, pero bueno, si hai algo que me guste. E outros, aínda querendo ir de compras, escollen quedar na casa, sobran as ofertas, pero faltan cartos. Dá moi pouca pensión, entonces non nos chega. O Black Friday é original dos Estados Unidos. Celebrase no día seguinte a Acción de Grazas e marca lá o arranque da campaña de compras de Nadal. Esta tradición consumista, agora importada ao noso país, vaise celebrar este vindeiro venres.